Boas. En termos fonolóxicos, en relación ao castellano, a distinción entre vogais abertas e fechadas tal vez sexa o noso trazo máis emblemático. Mas tampouco este escapa á crise estrutural e social que sofre o idioma, presionado por unha lingua que non posúe esta distinción. Hoxe vamos falar de abertas e fechadas en galego de todo o mundo. Fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. A pesar de ser unha distinción perfeitamente viva no xeral das persoas que teñen o galego como lingua materna, o é aberto e o é fechado, así como o aberto e o fechado, están a perder o seu valor opositivo na Galiza a grande velocidade. Por que? Básicamente por dous motivos. Por un lado, a dispersión que sofren as súas realizacións e por outro, a crescente neutralización destes dous pares de fonemas, que os torna indistinguíveis. No que respecta ao primeiro motivo, realmente a dispersión dialectal xa ven de lonxe e pode explicarse pola falta dunha norma culta durante tantos séculos. Por exemplo, máis de metade do país rexistraba, como no portugués, unha especialización entre novo e nova e outra metade pronunciaba aberto tanto o masculino como o feminino, novo e nova. Ao contrario do que en principio poderíamos esperar, a dispersión vai a máis e até se está a tornar fragmentación, porque xa non é só dialectal. Agora tamén se dá entre vellos e novos falantes da lingua ou entre diferentes faixas etarias. E os medios de comunicación e o ensino, lonxe de axudaren a por fin a esta diseminación, están a contribuir para que aumente, principalmente na hora de adaptar palabras novas e regaleguizar castellanismos, que dan resultados diferentes ás veces entre falantes da mesma familia. Así, encontramos que tanto podemos ouvir conferencia ou conferencia e inclusivamente en palabras moito frecuentes. Podemos ouvir mesmo e mesmo, maior e maior. Esta fragmentación alcanza mesmo o pronome de primeira persoa, tal vez unha das palabras máis frecuentes da lingua. Eu e eu, que podemos ouvir das dúas maneiras en todo o territorio, algo que sería impensável en Portugal, onde o é fechado e o é aberto teñen tanta estabilidade como o resto das vogais. Quen en Portugal dixer eu será necesariamente unha persoa estranxeira. Isto non quer dicer que estas pronuncias non podan evoluir, mas igual que outras vogais, e nunca até o ponto de deixar de ser relevante se é pronunciado dunha maneira ou outra. E non pensedes que estou a falar mal dos outros, de que son as demais persoas que non saben pronunciar. Non, non, eu propio podería pôr o meu exemplo con moitas palabras e, de facto, hoxe vou escoller dúas, unha con E e outra con O. A palabra esquerda, na miña familia, é fechada, mas na miña infancia o que prevalecía era o castellanismo izquierda, de maneira que, ao regaleguizar a palabra na miña xuventude, en vez de voltar á pronuncia tradicional, pasei a dicer esquerda, aberto. Só o portugués me permitiu ser consciente diso e recuperar a pronuncia tradicional, esquerda. Mais grave aínda é cando deixa de haber unha distinción entre pares mínimos que antes había. En palabras como xogo ou xogo, nunha parte importante do territorio galego, e na miña familia que é do Ortegal tamén, temos unha distinción entre sustantivo e verbo que é común ao portugués. O primeiro xogo, substantivo, e o xogo primeiro, verbo. Mas nos días de hoxe, a xente nova, primeiro os neofalantes e depois os falantes maternos como eu mesmo, están a abandonar esta distinción e costuma ouvirse sempre lixeiramente aberto ou simplesmente indistinguível. De maneira que, hoxe en día, cando ouvimos a palabra xogo, só pola pronuncia, xa é difícil sabermos se unha persoa diz que xoga aos dados ou que ten un xogo de dados. E isto lévanos ao segundo motivo polo cual as abertas e fechadas están a perder o seu valor opositivo. Se xa partían de unha fragmentación dialectal que non o favorecía, agora tamén se están a neutralizar, o que está a pôr en risco a propia consideración do galego como unha variedade lingüística con 7 vogais. Para vos dardes conta de como ten avanzado este fenómeno, basta reparardes no pronome ela, que aos poucos se vai tornando indistinguível do e do masculino el, en falantes cuxos avós pronunciaban un ela tan marcado como no actual portugués. De facto, cando hoxe ouvimos a palabra desta maneira, o primeiro que pensamos é que a persoa fala portugués. Precisamente desta lingua e de como nos pode axudar a revitalizar estas pronuncias, falaremos no próximo vídeo. Mais que atopar xente distinta
mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.